Bueno, imos a falar de algúns temas desta semana. O que pasa é que tuvemos ocasión de comparecer por diferentes circunstancias xa un par de veces e, polo tanto, seguramente as novedades sean máis escasas. Por iso vou a falar dun tema que pasou bastante desapercibido, entre outras cuestións, porque cando se fixo público coincideu coa miña visita a Mérida, coa reunión en Mérida, na que, entre outras cousas, se decideu otorgar o premio das cidades patrimonio á Fundación Catedral de Santiago. E ese proxecto fundamental para a cidade de Santiago, e que se demorou de forma bastante trabiliaria durante anos, non é outro que o de dar de Silvouta. Hai algo que non dixemos, ou hai varias cousas. A primeira é que a tecnoloxía que se vai a empregar é a de membranas. Membranas MBR é un sistema que garante o maior e mellor nivel de depuración. É probablemente o sistema tecnolóxico máis avanzado que existe en este momento e é, desde logo, o que nos vai permitir garantir a mellor calidade para o río Sar. O obxectivo pois non é outro que hai que pensar que o funcionamento que temos coa EDAR é que aproximadamente cada segundo 1 metro cúbico de auga procedente do Tambre se incorpora ao Sar. 1 metro cúbico por segundo é unha cifra o suficientemente importante como para garantir un nivel de calidade do vertido o máis alto que sea posible. Entre outras cuestións, porque no inverno hai un maior nivel de dilución, pero no brao, co caudal de auga que arrastra o Sar, esos 1000 litros por segundo supoñen unha aportación, un volumen de auga moi importante. O sistema, vos pasaremos unha nota dentro de uns momentos, pero o sistema prevé que sea todo en circuito pechado, por lo tanto, se sustituirán os actuales elementos actualmente ao aire libre por outros que estarán pechados. Se utilizará, e son unha das características que ten, vai a consumir máis enerxía eléctrica, porque o proceso se intensifica e se acelera. Hasta ahora parte de enerxía solar, e, desde logo, vai a cumprir todos os parámetros de calidad que foron exixidos por Augas de Galicia. Augas de Galicia, na autorización de vertido, fixou unhos parámetros moi elevados, nos parecen xustificados precisamente polas características que antes mencionei, e, desde logo, o proxecto escollido por Aquaes é o que mellor garante o cumprimento destos obxectivos. Pasovos esta nota, non sei se a iría ou a Ángela, logo me devolvedes, pero de alguna maneira isto se podría reproducir dentro da información que publicamos. Outra característica que ten esta actuación é que é a que consume menos espacio. Justamente por estas características do proxecto, é a actuación que require menos espacio. Por lo tanto, estamos francamente satisfeitos da decisión tomada por Aquaes. O obxectivo é que ao longo de 2022 empecen as obras, que estas concluyan no ano 2025. A continuación, durante un ano, a sociedade constructora terá que facerse cargo da xestión deste traballo de depuración de augas, e un ano despois terá que facerse cargo o Concello. Non sei se vai haber algunha pregunta sobre esta cuestión. En todo caso, colgaremos a nota que recibimos sobre a oferta adxudicataria dentro da página web do Concello, e, polo tanto, estará a disposición de todos.
En segundo lugar, a mí me gustaría decir unha cousa, porque me doen algúns titulares. Non hai, nin houbo ningunha bronca no pleno municipal. Un grupo de concelleiros decidiron ausentarse do pleno, bueno, están no seu dereito de ausentarse. O certo é que o pleno durou 12 horas porque houbo un intenso debate e porque todos os grupos decidiron agotar todos os temas, todos os tempos e todos os plazos. Bueno, ese é un dereito democrático que lles corresponde. O que xa non vexo tan coherente é logo queixarse de que se fai tarde. En calquer caso, teño que dicirlles que, como mínimo, no Pleno Municipal de Santiago, correspondente ao mes de setembro do ano 2019, outubro de 2019, novembro de 2019, decembro de 2019, xaneiro de 2020 e febreiro de 2020, se acabou moito máis tarde que no pleno do pasado mércoles. Moito máis tarde. Algúns días, significativamente despois das 12 da noite. Por lo tanto, non me parece que o horario fose unha cousa tan extraordinaria cando, ao menos, no mandato desta corporación houbo 7 plenos que remataron máis tarde que o do pasado mércoles. E, por último, decir unha cousa, que se pareceu moito tempo foi para todos, e en especial para este que lles fala, que como alcalde tuvo que estar todo o tempo ao frente do pleno, todo o tempo pendiente de todos os temas, do reparto de tempos, da ordenación das votacións, etc., etc. E que, casualmente, son a persona de maior edad que integra a corporación municipal. Por tanto, me parece que se eu podo resistir con normalidade, pois me extraña que sea unha excepción, precisamente. En calquer caso, o que é importante, e iso é importante, é que o biopolo está en marcha. Que calquer persona que se moleste hoxe en pasar por ali, verá que está en marcha. Que todos os procesos están perfectamente clarificados e que todos os plazos se van a cumplir. Eso é importante. E, desde logo, admito que algúns pretendan darme leccións, pero podo decirles con absoluta claridade que se fixeron máis cousas nos 2 últimos anos que nos 5 anos anteriores, con unha enorme diferencia. Incluso diría máis, se fixeron máis cousas nos 6 últimos meses ou nos 7 últimos meses que nos 6 anos anteriores. Por lo tanto, con absoluta tranquilidade, podemos decir que o biopolo está en marcha, que o biopolo vai a salir adiante e que se van a cumprir todos os plazos. Bueno, para min son os temas que máis me preocupan. Tamén con relación á ordenanza de circulación, bueno, vemos con satisfacción que dou un primeiro paso adiante, xa veremos como resulta na aprobación definitiva da ordenanza. Eu podía dicirles que me sinto moi reconocido de que unha ordenanza que eu mesmo elaborei como concelleiro delegado da materia no ano en 1998 siga en vigor, pero que a mí me dá a impresión de que a mobilidade en Santiago experimentou os cambios suficientes, o marco legal tamén, como para requerir unha nova ordenanza. Por lo tanto, me parece que deberá salir adiante a nova ordenanza. Non sei se hai algunha pregunta sobre algún tema. Sí, sobre o pleno, parece que o malestar dos grupos de oposición viña tamén pola diferencia de criterio no feito de que se solicitou cambiar a votación, xa que o concelleiro Javier tiña que vacinarse e os grupos non puxeron problemas, e, sin embargo, cando les solicitaron cambiar o pleno, dada a hora e dada que faltaban algúns concelleiros, sin embargo, aí non se quixo cambiar. Pero, pois que non ten nada que ver. Mire, eu non quero ser desconfiado, pero creo que houve unha actuación
deliberada de prolongar o pleno. Pode ser unha coincidencia, pero desde que o pleno se celebra ás 10 da mañán, ningún pleno pasou moito das 7 da tarde e ningún chegou ás 8. Casualmente, ese é o único que chega hasta as 10:30. Iso foi consecuencia de que se agotaron todos os temas, todos os plazos e todos os tempos. Por lo tanto, a mí me dá a impresión, e o mellor é que sou moi desconfiado, que hubo unha actuación deliberada que tiña por obxecto xustamente prolongar o pleno máis alá do que viña sendo habitual. Porque da mesma maneira que lle podo decir que nos plenos de setembro, outubro, novembro, decembro, xaneiro e febreiro acabaron varios deles despois das 12 da noite e ninguén plantexou problema, en este pleno ás 10:30 si había un problema tremendo. E aí si hai un comportamento diferente. E casualmente, desde que os plenos se celebran ás 10 da mañán, resulta que o único que se prolonga hasta as 10:30 da noite é ese. Bueno, pode ser unha coincidencia ou casualidade, pero me chama poderosamente a atención. Por lo tanto, non vía xustificado ese aplazamento do pleno. Por certo, un pleno de 34 minutos, porque están tasados os tempos. Por tanto, en un tempo pleno monográfico con un solo tema, 34 minutos. Si ás 10:30 se debate, acabaría ás 11:04. Moito antes do que acabaron os 7 plenos aos que acabo de facer referencia. Por tanto, a mí me dá a impresión de que houve unha actuación deliberada en ese sentido. E teño que decir máis. Todos os grupos teñen a competencia e a libertad de solicitar un pleno extraordinario cando que consideren oportuno. A competencia do alcalde é fixalo dentro dun plazo de 15 días hábiles, fixando a hora. E a mí me pareceu que, tendo en conta que teñamos pleno ordinario, por un principio de economía en todos os sentidos, parecía razonable facer un pleno a continuación de outro. Se chego a saber isto, probablemente o hubiera convocado ás 9 da mañán, en lugar das 8 da tarde, entón non teria habido ninguna disculpa de horario. En calquer caso, se alguén houbera querido outra cousa, hai un invento moderno que se chama teléfono que tamén funciona. Por tanto, cando se pide cortesía, tamén é bo dar cortesía. E, por certo, nunca nesta corporación se suspendeu un pleno convocado, Habería un caso sin precedentes, que un pleno convocado que se suspenda. E non lle vexo, a mí me parece que non había razóns suficientes que justificaran esa suspensión. ¿Alguna pregunta sobre algún outro tema? E dito isto, tampouco lle dou maior importancia a este asunto. Ora, se vai a resultar que a persona maior da corporación é o que está en mellores condicións de seguir o debate, casi non sei se non sentirme gratamente sorprendido, pero sorprendido desde logo. Eu creo que o problema era outro. Vamos a ver, a apertura do ocio nocturno implica un certo risco. Pero volvo a repetir o de sempre. A responsabilidade recae sobre as persoas. Cando se otorga un maior nivel de libertad, eso ten que conlevar un maior nivel de responsabilidade. Lógicamente, as forzas de seguridade están aí, están cumprindo a súa misión e, por certo, o servicio está reforzado xa e ven estando reforzado ao longo de todo este proceso. E se non, basta que mire as horas extraordinarias reconocidas ao longo de todo este proceso. E esas horas extraordinarias son reforzos, precisamente.
E, por certo, aproveito a oportunidade para decir que en Santiago seguimos tendo uns datos francamente moi aceptables, pero que non están mellorando. Ao revés, nos últimos días están empeorando. Pouco a pouco, de momento, estamos en uns datos aínda moi bons, estamos aproximadamente en unha incidencia por debaixo dos 50 casos por 100.000 habitantes, pero, por tanto, é un nivel que se considera baixo, estamos por debaixo da media de Galicia e de España, pero todos sabemos que están empeorando. Eso xa o aclararei. Dixen que presentaremos 3. 0, 1 e 2. Xa o presentarei no seu momento. Esas propostas se presentarán para o pleno do día 29 para que se poida abrir. Con eso se abrirá o trámite da tramitación medioambiental. É evidente que con eso, en realidad, o que imos a facer é ganar tempo para que se poida avanzar no procedimento e para intentar buscar un acordo que desbloquee esa situación. Hoxe temos a oportunidade clara de sacar ese tema adiante. Podemos aproveitala ou non. A mí me gustaría que aproveitáramos. Entre outras cuestións, porque senón o escenario que se abre pode ser incerto. Eu penso que radicalmente, é dicir, o ser instalacións pechadas e con tratamento de desodorización non deberá haber problema. Mire, o tema de dar con MBR, como se lembrará Rosa, era a proposta que eu defendía no ano 2010. E a defendía, e eu mesmo fora a ver daquela, a EDAR por este sistema situada na diagonal de Barcelona, é o Besós o que desemboca ali ao final da diagonal, na desembocatura do Besós, donde estuvo o foro, que en pleno final da diagonal, en unha plaza pública soterrada. Ali non había ningún olor ni ningún problema. En aquel momento, o elemento disuasorio que se plantexaba para utilizar esa tecnoloxía era que era cara, sobre todo porque as membranas eran de pouca duración e moi caras. Claro, ese tema mudou moitísimo. Afortunadamente, as centrales de membranas están crecendo a un ritmo do 100% cada 5 anos. Isto que quere dicir? Que tecnolóxicamente melloraron moitísimo e en precio tamén. Hoxe as membranas teñen bastante máis duración das que tiñan hai 10 anos e costan a mitad de precio. Por lo tanto, é unha tecnoloxía moito máis asequible a día de hoxe do que era hai 10 ou 15 anos. En Barcelona, esa EDAR está funcionando, penso que desde o ano 2002 ou 2003. Leva xa perto de 20 anos funcionando. Bueno, de feito, excuso decir que a EDAR de Santiago vai ser tecnolóxicamente a máis avanzada de Galicia e a que acade os maiores niveles de calidade de vertido, como corresponde a un río como o río Sar. E, por certo, na que os de Santiago pois asumimos novamente un servicio e un coste, o servicio do conxunto de Galicia, e tendo moi en conta os nosos veciños dos concellos de Ames e Brión, por poñer un exemplo de outros dous concellos atravesados polo Sar. Perdón, sí. Sara, como avanza a última convocatoria de axudas? Estás aprobando xa? Contemplas a posibilidade de sacar outra liña máis de axudas? Vamos a ver. Última convocatoria de axudas. Hoxe acaba o plazo de subsanación de errores. Había moitísimos errores, podo dicir que das 525 solicitudes
para comercio, máis de 300 teñan que subsanar errores. E teño que dicirlle algo peor, e é que o mércores aínda había 180 que non presentaran a súa documentación. Se estaba falando coas asociacións e con todo o mundo para que subsanen, porque se non subsanan poderían quedar excluídas e, por lo tanto, eso non é algo que nos queiramos. Mais aínda, cando xa fixemos público que a dotación presupostaria nos permite atender o 100% das solicitudes. Por tanto, hai recursos e quedarían excluídas por non acreditar o cumprimento dos requisitos. Non teño aínda o dato porque acaba o plazo hoxe para que se usanen, eu espero que o fagan. Por tanto, non se pode pagar porque non se pode dictar unha resolución hasta non revisar os expedientes e comprobar que efectivamente cumple. O noso objetivo é deixar ese tema resolto este mes. En canto a outra convocatoria, estamos traballando en ese tema, pero en todo caso a hipótesis sería hacia setembro-outubro. Non ahora mismo. E estaría orientada a axudas para a renovación e para a millora. Estas son axudas, digamos, para a supervivencia. Son axudas para cubrir parte dos gastos que tuveron estos establecimentos. A nova convocatoria iría vinculada á renovación e iría vinculada á incorporación de novos elementos. É dicir, que se lles pediría aos comerciantes que asumiran unha parte do esforzo. Probablemente serían axudas que podrían cubrir, pois, o mellor, en principio, o 80% do investimento, ou ata o 80% do investimento. Pero que eles deberían asumir un compromiso con unha parte. Máis preguntas? Rosa, si houve un avance sobre o proxecto do teleteiro, que perspectivas de que o haxa? Non podo anticipar conclusións. Eu espero que a proposta que se presente convocaremos unha nova reunión da Comisión de Seguimento antes do pleno do día 29. Espero que con esas tres opcións, 0, 1 e 2, reciba o apoio para poder salir adiante e, espero que se abra un espacio no que poidamos sacar ese tema adiante, sabindo que corremos un risco importante, que é que a propiedade pode pedir licencia para facer o que lle permite o plan xeral, que é un centro comercial e un hotel. Pode pedir licencia e o Concello debería resolver nos estritos términos en que está fixado no plan xeral. De momento, a propiedade está interesada en sacar adiante, digamos, un proxecto alternativo, pero poderá ser que se ve que o proxecto alternativo non vaya adiante, que en un momento determinado tome outras decisións. Eso non lo podemos, non depende de nós. Ou non depende de nós solos. Depende do que decidamos entre todos. A lo menos unha maioría de 13 concelleiros. Algo máis? Bueno, pois moitas grazas.